Hola, chamo-me Jorge Lavandeira Vilares. E hoxe vou vos contar un libro titulado Leonardo Fontaneiros, escrito por María Victoria Moreno. María Victoria Moreno naceu en Cáceres o 1 de maio de 1939 e finada en Pontevedra o 22 de novembro de 2005. Foi editora, traductora e escritora. A súa obra máis coñecida é Anagorixe. Nesta obra vai sobre un neno que está no instituto e un día de volta para casa encontra un can e non o pode levar para a súa casa porque os seus pais non lle deixan. E tamén nos conta as distintas falcatruadas que fai no instituto. O meu personaxe favorito é Leonardo, porque pareceu-me un can moi divertido, interesante e moi curioso. Pareceu-me un libro moi interesante, divertido, porque pasan cousas que pasan na vida real. E se queredes saber o final, ¡leedo!